Organiza Concello de Cuntis. Moi boas, festeiros e festeiras, benvidos a un novo de Festa en Festa. Hoxe desprazámonos ata o Concello de Cuntis, onde se está a celebrar nin máis nin menos que a 20ª edición da Festa do Lacón con Grelos. Unha festa que aspira a ser declarada de interese turístico nacional e que conta con un programa moi completo. Vamos ver dende mostras artesanais, como de camelias, como de palilleiras, hinchables para os máis cativos, grupos de actuación como Caxade, o pregón de Eva Campos e moitísimo máis que xa nin siquiera pode respirar do programa que temos hoxe así que póñanse cómodos porque arrancamos. Aquí, máis esperado que un gol de Iago Aspas, máis desexado que o canalillo de Marlene Mogor nos anos 80. Estamos aquí na 20ª sesión do Lacón con Grelos de Cuntis. Un aplauso! Vamos a darlle forte, home, 20 anos. A estas alturas xa se pode dicir, sodes uns profesionais. Non é fácil chimparlle unha ración de lacón con grelos e ter sitio para un chourizo galego, porque non estamos falando dunha salchicha de Frankfurt, nin de un rollito de primavera chino, que eso, mira, mal que ven, sempre colle. Non, un chourizo galego que eso repítese máis que un chiste de Bertín Osborne. O comer e o rañar, todo malo é? Morreu Marta, morreu? Moi ben. Un no papo, outro no? No carajo. Podía ser, home, eso nunca vai mal. Pero non, un no papo e outro no? No saco. Ai, non sabemos nada. E a mí un que me encanta que di así: nena, ti come, ponte horda, e se chaman por ti faite a sorda, claro que sí. Imos! Vamos que ven o Lacón con Grelos. Veña, anímense, autoridades, é o que toca. Moi ben, imos alá. Vamos, veña, señores. Veña. Teño dentro do meu peito unha laranxa partida para darlle ao meu algón. Oh, pirim, pirim, pim, pim, para darlle a miña vida. Vamos. Pirim, pim, pim, pirim, pim, pim. Manolo virá pra cá, María virá pra aquí. Vamos. Pirim, pim, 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 Manolo vira pra cá, María vira pra aquí. Viva Lacón! Viva Cuntis! Veña, e agora, papar, vémonos detrás da Silveira! Aquí estamos con unha das protagonistas desta edición, a co señor alcalde.
Manuel Campos, pero, bueno, con perdón, vou comezar con ela, que é unha das estreas, non? Que tal, Bea Campos? Moi ben, a verdade é que de festa e agora a comer, vamos, estou encantada. É o primeiro pregón que realizas? Fixen algunha gala, pero o pregón propiamente dito é o primeiro. O pregón sí, fixen moitas veces actuacións humorísticas dentro de festas e tamén entregas de premios e galas, monólogos, pero pregón con esa palabra sí é o primeiro. Estive investigando sobre o Lacón, fixen un monólogo humorístico e a verdad que con moitas ganas. A xente, ademais, que está detrás desta festa é super agradecida e moi positiva, son xente que por un lado son moi alegres, moi divertidos, tamén xente interesada por a cultura e tamén pola visibilidade da muller no mundo da cultura, do humor, por eso collen sempre unha pregoeira que é muller. Entonces, bueno, pues que confiaran en min foi unha sorte, colleno con moitas ganas e creo que foi moi ben. Bueno, é unha pregunta que te teño que facer obrigada, é que onte foron os premios Mestre Mateo, que tal esa segunda nominación de Dalle Haas? Pois esa segunda nominación, bueno, non gañamos. Pero importante é estar, non? Sí, moi ben, nos estamos Esa visibilidade. Nominados á mellor webserie, con moitas ganas, a xente encántalle, 60.000 visitas que temos da primeira tempada, esta segunda está pola metade, e moi ben, a xente encantada. O que pasa que, sabes o que nestas cousas, o que pasa é que só pode gañar un, e non nos tocou. Tamén hai que decir que é máis difícil, como que os premios veñan para o sur, é máis complicado, non sei eu que pasa aquí. Pois moi ben, alegro un montón que siga así con estes proxectos en mente. E agora teño que falar tamén co señor alcalde, Manuel Campos, que aquí queda todo en familia, Campos. Sí. Sí, que casi que queda todo en familia. Hai moitos campos en Cuntis. Bueno, conteme como se levou esta preparación da 20ª edición, que non é unha calquera, é un número redondo. Bueno, como ben dices, é un número redondo e bueno, eu creo que a festa empezou fai 20 anos, eu a recordo precisamente cando empezou, é unha cousa moi pequeniña aquí nesta praza da Constitución onde estamos, e pouco a pouco foi medrando hasta que chegou o que é hoxe, unha festa de interese turístico de Galicia. Agora podemos xa empezar a preparar para ser de interés turístico nacional e, bueno, o único que nos afectou que un pouco o día de hoxe foi o mau tempo que tuvemos estes días, que contra eso non podemos deitar, pero tamén decir que xa levamos 3 anos chovendo e entonces xa nos estamos adaptando ao Lacón con greves, como decía Bea. Para se chove que chova. Que chova, exactamente, xa se está adaptando á choiva. Como ben ves, xa tamén gravamos aquí unha película que se chamaba Aguas Quentes, que tamén iba de choiva, e entonces, bueno, eu desear que a xente de Cuntis, os veciños e veciñas e tantos visitantes, como ben vimos no Tapa Lacón, que ven xente incluso de outros lados da provincia de Pontevedra e fora da provincia de Pontevedra, pois que disfruto do día. Hai un programa moi completo de actividades no que o Concello participa moi activamente, como decía Bea, pois co pobo disfrute de todo este mes completo de festas e darlle as gracias aos veciños e aos visitantes. Bueno, hai que dicir que con mal tempo entra mellor o Lacón con grelos, con un plato quente sempre ben, Eu creo que sí, o Lacón está moi ben e este tempo axuda sobre todo para o Lacón e para filloas, que é o mellor. Pois esperemos que así sexa e que a festa continue por moitos anos máis, non? Eso é o que intentaremos que sexa. Moitas gracias a Bea Campos, a Manuel Campos e que a festa continue. Coméntame, é a primeira vez que ves esta mostra? Non, xa levo uns anos vindo. Por aí 5 anos ou 6, máis ou menos. Porque me estabas comentando que tienes aquí unha tienda tamén, non? Sí, teño unha tenda aquí de artesanía, aquí ao lado do balneario, para, pois, un pouco, pois, promocionar as cousiñas que hai aquí en Cuntis e algo de artesanía, pois, que traio da tenda. Despois algunha cousiña máis en produtos esotéricos e así, trouxen este ano para probar. Que é o que ofreces? No que é manualidades, pois aquí temos o caso de unha rapaza que acaba de empezar co coiro,
e eu trouxenlo aquí a expoñer, a ver se ten sorte e vendemos algo. Teño aquí a miña amiga Carmela tamén, coas súas cousiñas que fai ela, mantas e todo iso tamén as teño na tenda para que nas queira vir a buscar. Bueno, traemos aquí a Cuntis a expoñer o que facemos por aquí. Pois estamos aquí con Adriana, que é novata nesta mostra, pero non eres novata noutras mostras de manualidades, non é así, Adriana? Efectivamente. Coméntame, por que outras mostras estiveches? Pues me muevo alrededor de Galicia y Asturias también, un poco. Porque eres de orixe argentina, uruguaya, perdona, pero se levas vivindo aquí uns 12 anos, non? 12 años, exactamente. Que vendes? Productos naturales de aloe vera. Son de origen americano y es el mejor aloe vera que puedas encontrar. Porque está estabilizado el aloe vera y es el único en el mundo, así, de esta forma. Y 100% aloe, claro, que no tiene una mínima parte, tiene 100% aloe. Muchas gracias, Adriana. Gracias a ti, Alejandro. Bueno, pues estamos aquí con Susana. Moi boa, Susana. É a primeira vez que asistes a esta mostra? Sí, é a primeira vez que estamos aquí en Cuntis, presentando pois o noso traballo, as pezas que facemos. Traballamos todo a man, empregamos pedras semipreciosas en distintas pezas, trenzamos a man, os cosidos tamén, os debuxos, como nestas pezas. O mellor estamos dedicándolle 5 horas, despois paramos e o día seguinte sigues, entón non levas aí contabilizado todo exacto, pero sí que, porque o tema dos trenzados é o máis lento. E como estás vendo a resposta do público? Preguntan moito? Sí, interesanse, aprecian a calidade e a originalidade dos produtos tamén. É a primeira feira que salimos este ano, e con ganas de seguir. Carmen, que está vendo aquí? Que lle gusta? Pois estou vendo un coiro que fai unha asociación de aquí de Cuntis que lle chaman Asociación Avanzar, sí, que é de persoas con discapacidade, fan uns traballos moi ben elaborados e veñolle para colaborar, a máis porque fan cousas moi boas. Entón colabora con esta asociación todos os anos? Sí, por supuesto que sí, que é unha asociación sin ánimo de lucro, fan moita labor polos discapacitados, funciona moi ben. E dígame, está vendo aí xa algo que lle chame o ollo para comprar? Pois estes vaciar bolsillos, que é unha novedade este ano que teñen, estáme encantando. Bueno, moi vos, como se chama vostede? Josefa, Josefa, vostede é daqui? de Troans. Cerquiña, non daquela? Claro, sí. É a primeira vez que ven á festa do Lacón? No, xa vim máis veces. É que está vendo ahora aquí a mostra esta, non das Claro, camelias? porque me gustan, Gustanlle moito? moito. E ven sola vostede? No, estou acompañada ca miña familia, pero a este momento estou sola aquí. Fixaron unha tirada, xa foron pillar sitio, non? Non que estou de pé. Bueno, pois esperemos que sente ben ese xantar, non? Ese Lacón Congreso. Moitas gracias. A ti, Josefa. Pois nesta mostra de camelias fomos topar nin máis nin menos con Manuela, que foi a última, a amapola de ouro, non? Sí, ganei o ouro, sí. Coménteme, como foi? Pois, levaba un montón de camelias, foi o que lle gustou máis ao xurado, a miñas. O que crea, hai un xurado, non? E o que crea que leva as millores flores é a que leva a camelia de ouro. E deron a mí. Pois non estivo nada mal, non? No, estupendo. Sí. Aquí veño sempre, desde que se fai esta exposición. Coménteme, este ano ten un espazo grande. O Lacón Congreso é importante hoxe. Sí, claro. Pois hai exposición da camelia. Bueno, pois estamos aquí baixo a chuvia con Fran e Damián, organizadores desta 8ª edición do Vespalacón, xa me costa hasta decirlo. Mira, para o tempo que temos estuvo moi ben, moi ben.
De onde viñeron? Bueno, pois mira, o caso máis curioso son os amigos de Burela, que levan vindo desde o ano 2010. Empezaron vindo 2, Xacobe e Maila Moza, e ora veñen este ano, creo que pediron habitacións para 18. E veñen desde Burela. Nada máis acabar a comida con este tempo, desde Cuntis, cruzan toda Galicia para chegar a Burela. Xa solo por eles vale a pena facer o espalacón. Pois a verdade é que sí. Como comezou un pouquiño isto, non? Comentádeme, a ver, como foi? Pois, bueno, el tiña unha moto, tiña que ir a traballar nela, e depois comprou unha Vespa. Tan pronto lle ven a Vespa, dixen, Dios, eu que tuve un Vespino, e dixen, Dios, quero unha. Vamos, que compartides sangue e a paixón polas Vespas. Sí, a verdade é que sí. E nada, empezamos de broma, totalmente inconscientes, e creo que a día de hoxe a concentración está profesionalizada, o sea, ten o seu seguro de responsabilidade civil, a ruta vai en todo momento controlada por Protección Civil, a Guardia Civil, ambulancia, grúa, eso ven xente desde Ourense, ven xente de Burela, ven xente de Vigo, ven xente da Coruña, ven xente de Lugo. Realmente a concentración organizan a eles, nós o que facemos é coordinala un pouco, poñerlle o lazo bonito. Aquí Fran é o grafista e o que diseña os carteles todos os anos, feitos a pulso, un fenómeno. E, bueno, pois, isto vai crecendo, cada ano a mellor, e de feito este ano, nada máis acaba a concentración, foron moitos os que nos felicitaron e dixeron, oi, moi ben, este ano moi ben. Pois bueno, pois moitísimas gracias, A vos. Estamos ca familia de Carbia, de Moraña. De Moraña, non sodes daqui daquela? No, somos de Moraña, é a primeira vez que vemos, penso que se vai estar moi ben a cousa. E que tal, como pinta por ahora? Moi ben, penso que é o cheiro moi bo, vamos a empezar a comer, pero penso que moi ben. Bueno, pois estamos aquí, que veño aquí a interrumpir a quen xa está comendo, non? Eu ainda non comín, pero como pinta, como vai eso? Vai, pilla un pincho aí, se queres. Podes pillar aí un pincho. Agora un ratillo, pero como vai o lacón con grelo? Está bo? Isto é exquisito. Aquí vimos todos os anos e isto é exquisito. De onde sodes? Nós somos de Lugo, pero hai compañeiros de Ferrol, de Coruña, de Ourense, ali os colegas de Ourense. Os que van aquí unha boa pandilla, non? Claro, aquí somos a mellor pandilla de todo, É a mellor pandilla, eso matemático. Pero vexo aquí que vides con uniforme, pero vos que sodes, de que sodes vos? Mira, fíjate. Das Vespas? Somos das Vespas, nós somos de Vespa Lugo, equipo de rescate. Como está indo aí a xornada? Está indo bastante ben, sí, vai todo ben, a xente está toda chegando, xa están bastante contentos algúns, está todo ben. É a primeira vez que colaboras aquí? Non, Son varios anos? Sí, xa van uns 4, sí. Bueno, vou deixar que sigas traballando, que polo que vexo aquí quedamos para rato, non? Moi ben. Bueno, moitas gracias. Nada, a vos. Ben, chao. Bueno, pois estamos aquí con unha das cociñeiras Masterchef deste cocido con grelos, non sei, Ana? Sí, señor, aquí estamos. Dende que hora levas aquí cociñando? Pois levamos desde as 7 da mañá, hoxe. Vai ser unha xornada dura, non? Va, nada, todo controlado. Pero bueno, a satisfacción de que se leva despois para casa? Sí, unha maravilla, xente moi contenta sempre, pola con e os grelos de Cuntis, riquísimos e nada, convido a todo o mundo que cando poda, se non este ano, o ano que ven, que se acerque a probar o lacón con grelos. Así tan que ser, non? Bueno, pois vou te deixar que vexo que... Vamos un pouquiño que hai estrés. apurados, sí. Bueno, pois moito ánimo, Graciñas.
verde espacio de Nigrán. Viñamos pensando que non chovía, choveu algo, pero bueno, pasamos ben a mañán. Cantos anos levades vindo a este cocido con grelos de Cuntis? 4 anos. Este é o cuarto, sí. Estamos estupendo, e vimos, pensamos vir o quinto. E a ver, é agora que estás esperando polo postre ou aquí facendo tempo? É que menos. Que vai haber de postre? Unhas filloas. Unhas filloas, veñen aí. Aí veñen aí? Unhas filloas. E chegan xusto a tempo, Está. E máis logo mandaremos un cafeciño. Un café. E un chupitiño. Claro. Tamén que é menos. E pois a descansar un pouco e deixar reposar a comida. E que a mesma vía para Ramallosa, para Nigrán. Bueno, pois parece ser que a fama deste cocido, deste lacón con grelos, chega fora de Galicia, non si? Porque de onde sodes vostedes? Somos de Asturias, de Avilés e outros de Llanera. E como coñecechedes esta festa? Muy bien, maravillosa. Pero como a coñeceches? Quen che enseñou esta festa? Estamos aquí porque estamos en el balneario de Cuntis. E que tal? Muy bien. ¿Qué comeron? Maravillosamente bien. Estaba rico o lacón? Riquísimo. Estamos muy contentos aquí, muy satisfechos. Pues eso que importa. Y muy bien acogidos. Volverán, non? Ah, seguro. O xantar está merecido hoxe? Hoxe penso que sí. Como foi a xornada por ahora? Pois de momento tranquila, Que liña? como todos os anos. O que pasa é que xa levamos desde o jueves peleando. Sí. Aquí traendo os bonsais, traendo todo. E hoxe, bueno, preparando para que a carpa estuvera toda en condicións para a xente. Este descansiño, comer, e despois pola tarde outra atacada. É a primeira vez que ven aquí? É a primeira vez. E que tal? Que tal? Me encanta. Como foi este lacón con grelos? Eso buenísimo. A tostada, o café, as filloas. E as filloas as probaches? Sí, hombre. 2 veces repetimos, Non quedou rastro. Que va, para nada. Aquí o jefe. Hai que cocelo como marisco. Con un pouquinho de laurel. Ok. Estános enseñando aquí a cocer o lacón. A cocer o lacón? 2 horas por aí, Eu non sei cocer o lacón, E non, a fuego lento, 2 horas falla. Pero estaba buenísima, que sí. Xo podedes comprobar vos mesmos é que esta edición está a rebosar. Agora vamos vir uns minutiños de publicidade e nós imos aproveitar tamén para comer un pouquiño, pero a volta continuamos aquí en Cuntis nesta 20ª edición do Lacón con Grelos. Organiza Concello de Cuntis. Volvemos desta pausa publicitaria e cos bandullo bastante cheo. Eso sí, vamos a continuar con estas actividades da 20ª edición do Lacón con Grelos. Moitas actividades para nenos, música e esa parte final co velorio e enterro do chapante. Así que non se despisten que continuamos. Que é o que máis te gusta desta festa? Pues
Pues las atracciones y las actividades que hacen. Vas a ir pintarte a cara ou así? Aún no lo sé, pero seguramente sí. E foches comer o locón con grelos? Sí. E que tal estaba? Bastante boa. De que vas disfrazada? De Supergirl. De Supergirl? E cal é o teu superhéroe? O teu superpoder? Poder volar y super fuerte. Hola, moi boas. Bueno, vexo que estás aquí moi entretidos, non? Sí, aquí pouco a pouco. Mateo, mira! Mateo, ven aquí, a ver, enséñanos. Que che fixo? Que che fixo? Unha espada. Madre mía! E que sodes facer así? Espadas? Que máis faz, vos nenos? Caracoles, canciños é o máis É o máis demandado, non? Flores, e despois unha nena dime, unha princesa, eu, ui, eso non o sei. Moi complicado, non? E así sombreiros ou algún gorriño tamén. Sí, pero como acaban voando e demais, non é o que suelen pedir. Bueno, Rebeca, tú te pillando aquí en pleno making of, non? Sí, traballando un pouco, adornando a cara aos rapaces. Coméntame, que é o que lle estás facendo a este rapaz? Pois quería unha bola de Pokémon, quería que fora co rayo, porque xa lle fixeron anteriormente, pero non lle pintaran o rayo. E coméntame ti, como te chamas? Leo. Leo, por que lle pediches isto? ¿Qué? Por que queres este rayo o Pokémon? Porque me gusta. Gustanche moitos Pokémon? ¿Qué? Gustanche moitos Pokémon, sí? Sí. Pois a ver se te deixa ben guapo, non? Sí. A ver como te vai pintando, a ver. Como te chamas? Alicia, que estás facendo ahora? Mariposas. A ver como pintas. Para que usas unha pinta para facer a mariposa. Que che pintaron na cara? Un arco iris. Araceli, ti de que te encargas aquí? Pois estou aquí un pouco dirixo a actividade e ademais estou facendo aquí uns cabaliños do demo para os nenos. Como facedes os cabaliños do demo? Pois é moi sinxelo, telos aquí, son unhas simples pinzas de madeira que os nenos as pintan e eu lle coloco as alas con limpiapipas de brillantinas. Salen contentos, non? Sí, son sinxelos, levan o detalliño para casa e despois son útiles porque unha vez seco pegamento poden usalos para tender a súa roupa preferida. Bueno, pois puxemos ahora aquí con Laura, que vexo que estás facendo polviños, non si? Facendo polviños para os nenos de Cuntis, e máis para... E dime, como é o proceso de facer estes polviños? Pois é moi fácil, nada, temos aquí varias cores de limpiapipas, collemos dúas e o que facemos é isto, facer unha cruz. Damoslle a forma do tentáculo, unimos e pegamos a cabeciña cos olliños e xa teríamos. E isto tamén o poden facer eles? Tamén o poden facer eles. Ahora estamos aquí nesta mostra de palilleiras con Mercedes, moi boas Mercedes. Buenas.
Que estás facendo aquí? Porque me estabas contando que estabas intentando recuperar algo de tradición, non? Pois si, estamos facendo as toquillas de hai 100 anos das nosas aboas. Como que temos aquí, non? Como a que temos aí. Pero ainda che falta un pouquiño para rematala, non? Pois si, falta poñerlle todos estes trociños e máis un pouquiño máis. E, por exemplo, ali, que están facendo as túas compañeiras tamén, a parte de toquillas? Están facendo bolillos, están facendo eso que chaman camariñas. Pero o que pasa que se fai en Cuntis e en Codeseda e por aí. Claro, porque me contabas que eres unha asociación, non? É a Asociación de Mulleres Rurais de Codeseda. Bueno, nesta mostra me estou atopando novas xeracións, non? De palilleiras. Cantos anos tes, Andrea? 14. E cantos anos levas nesto? 2, creo. 2 aniños? Sí. E que tal, como foron eses comezos? Quen che ensinou? Clara, a miña profesora. Unha profesora? Sí. Pero que foi iniciativa túa? Non, empecé pola miña tía. E quen fai agora mellor estas pezas, ti ou a túa tía? Ela, creo. Ela todavía, non? Pero ti vas aí pisando os talóns? Sí. Pouquiño a pouquiño. E que estás facendo? A ver, coméntame un pouco. Estou facendo un chal. Un chal? Sí. A ver, explícame un pouco como o proceso de facer un chal, porque eu desto non sei nada, Pois, faz o punto. Sí. E E cambias a agulla, por que? Despois pinchas aquí. No punto S. Sí. Bueno, e non podíamos terminar este percorrido pola mostra sen falar coa profesora de todas estas mulleres, non si, Feli? Claro que sí, e logo. Pero vostede por que se lle dou por ensinar ás outras mulleres aquí? A ver, é que nos invitaron a participar nesta festa gastronómica. Entonces, bueno, pues son eventos que nos gustan e aquí estamos, participando. É amosando, non, o vosso traballo? Efectivamente. Que se recoñezca. Eso, que non é só de Camariñas, que vai en todos os sitios hoxe. Estou a ver como alá ao lonxe veñen con chaleque reflector, ilumina o camiño, a Santa Compaña está chea de colesterol. E no banco onde fan analítica preciso xente unha transfusión. O teu ben dixo capitalista, estás perdido de colesterol.
jamás lo podré olvidar. Debes creerme, mis ojos son solamente un disfraz, un juego de salvarás, mis labios de ceremonia. Quiero que dejar de mí cambiar y dejar de vivir en la gris, siempre tras la ventana sin lugar bajo el sol. Debéis creerme, pero jamás dejaré de soñar y solo podré conseguir la fe que no es compartir. No llores por mí, Argentina, mi alma está contigo, mi vida entera te lo dedico, mas no te alejes, te necesito. Bueno, festeiros, ata aquí chegou a 20ª edición da Festa do Locón con Grelos. Nós despedímonos moi contentos, non tanto como este señor que está aquí, que ao final que lle espera non lle vai a ser moi agradable, así que vos quedade neste último intre e veredes que é o que pasa. E se queredes que a vosa festa sexa a seguinte a que vayamos, só tedes que chamar ao teléfono que sai nas vosas pantallas 986 71 07 41 ou se preferides enviádonos un email a defestaenfesta@canalriasbaixas.com. Non o dubidedes, vémonos na vindeira festa. En Cuntis, a 5 de marzo de 2017. Querida vila de Cuntis, alcalde e veciños, pai, amante, esposa, fillos e sobriños, se estades escoitando isto, será porque estou morto. Estaredes todos reunidos ao redor do meu corpo. O único que me trouxen levo metido na panza. Todas as miñas pertenzas deixo-volas en herdanza. A miña filla querida, que sempre amei con paixón, pa que non sufra na vida, deixolle 1 millón. Pero que quede ben escrito o seguinte decreto, que non terá os cartos hasta que me dé un neto. Que o combo dominicano non falte no programa, nin a París de Noia, nin siquera Panorama. Non me quero esquecer e polo tanto intercedo por esa santa muller, a Monxa do Penedo. Deixolle 1000 euros para e cemento e que alguén se preocupe de coidar do seu monumento. O resto dos meus aforros quedan nas arcas da alcaldía para intervir no polígono da RAN e no centro de día. E con isto rematamos a lectura do meu testamento. O escrito está e as palabras levas o vento. Sacristán, por favor, proceda co viño co cálice con todas as ferramentas e utillables. Señor Alfonso. Como que non truxaxe o viño, rapaz? Pasa a tenerche de outros pasos a buscar o viño. Veña, rápido, demonios. Traen os rixóns. Algo lle había de sobrar do cocido. Bueno, irmáns, empezamos co tema do noso entierro do Chapante. Recemos pola voluntad deste querido Chapante que sempre fixo a boa fe de comer, beber e dar ganancia neste pueblo. Este pueblo que, ao meu parecer, eu como novo cura desta nova parroquia,
quero realzar o feito de que fun acollido con gran plenitud, gracias á miña anchura e á miña bonanza, evidentemente, pero tamén quero dicir que é recalcar que este é un pueblo que é digno de admirar ao resto dos outros pueblos. Así que, por favor, un aplauso para Cuntis. Organiza Concello de Cuntis.